proxecto é moi sinxelo, era os que xa leva anos colaborando con entidades sociais, de forma que ao pasar por a caixa, se pagas con tarxeta, pois podes donar 10 céntimos para cantidad de asociacións. Ora, decidiron cambiar ese sistema e apostar pois por entidades que sexan que estean próximas ao Carballiño, non? Da comarca, basicamente. Entón decidiron empezar con Aspadixi e con Arume. Aspadixi é de sobras conocido, eu estou aquí porque represento a Aspadixi, e Arume é unha sociedade que é protectora de animais. Entón a idea é moi sinxela, van ter toda esta semana para que a xente que pasa por caixa poida votar a que proxecto gaña. Que significa que o proxecto que gañe que vai ter, pois o que antes eran donacións para moitas asociacións, a partir de aí pois vai ser para esa asociación. Entón, é importante a colaboración non só polo que se poida recaudar, que tamén benvido sea o diñeiro, senón porque se visualice os proxectos sociales que están implementados no Carballiño. Eu volvo a repetir, represento a Aspadixi, fixemos un proxecto de residencia e ora a maiores queremos crear un fondo económico de tal maneira que usuarios da Aspadixi que nun momento dado teñan que chegar a vivir ali e non teñan recursos económicos, pois ese fondo estaría para completar o coste da plaza. Bueno, nada, bos días, eu agradezco un montón que se lle dé visibilidade a un tema tamén importante como son os animais, que son, bueno, é unha parte tamén invisible dentro da sociedade, totalmente, bueno, pues é un tema bastante controversial, é bastante, bueno, que está un pouco, digamos que a xente non lle dá moita importancia cada vez máis, entonces, bueno, sí que é importante, nós non temos ningún tipo de axuda da administración, cero, nin de concellos, nin de diputación, nin de nada, absolutamente, entonces, bueno, toda axuda que se lle poida, que nos poidan dar a xente de AP, que ao final é o que co que contamos, é totalmente importante. Entonces, nada, agradecemos estas campañas que son absolutamente imprescindibles para poder continuar ca labor. Para as dúas tiendas do Carballiño, somos os dous compañeiros de Bahamonde máis nós, fais o mismo nas dúas tiendas, e, bueno, pareceu-nos moi importante esta colaboración con entidades locales, de feito só los está facendo Carballiño, Xinzo, Celanova, neste caso, aquí en Ourense. E nada, entre todos, pois, puxémonos en contacto con entidades que nos parecían pois importantes, os compañeiros con Arume, nos con Aspadixi, entre as dúas tiendas, e nada, animar a xente simplemente a votar por a hora que máis consideren que lles gusta, e no momento a que salga decidida para a semana será que se poña en marcha, eso non quere decir que a que gane se pon en marcha, evidentemente, pero outra non quere dicir que vai a quedar olvidada. Isto facémolo coa que gane agora e despois pois coa seguinte, vale? É simplemente, eu creo que é algo bo para o pueblo e a xente parece que está animada e contenta coas votacións.